Hoxe nos toca a nós falar do outono fotográfico. Ben, Teresa Taboada, Víctor Nieves, despois lles darei paso de entrada. O que vou facer é rapidamente recordar que o outono fotográfico é unha actividade que inventou e dirixiu Benito Losada durante 28 anos. Esta edición é a primeira que non pode dirixir, desgraciadamente, e é unha edición na que pretendemos que haxa unha continuidade coas anteriores e que nos dé tempo a facer unha reflexión profunda aos que estamos coordinando o outono para ver que camiños tomar para o ano que ven. As grandes cifras moi rápidas son 110 exposicións, 90 salas, 230 fotógrafos con proxecto, digamos, propio, elaborado, e unos 500 se contamos os que se presentan a concursos e alguna exposición que hai de recollida de fotografía tradicional. E, como temos tempo para falar entre nós, eu quería, antes de nada, agradecerlle, dende logo, aos sponsors que fixeron, os patrocinadores que fixeron posible a edición deste ano, que é a Dirección Xeral de Xuventude da Xunta de Galicia e a Concellería de Xuventude do Concello de Ourense. Entre ambas entidades, máis o apoio de Difusora de Letras, Artes e Ideas e de Arteu na parte que corresponde á coordinación e que prestaron todos os seus recursos. Entre estas 4, digamos, organismos e empresas privadas se fixeron posible o outono, pero desde logo o outono, antes que nós, antes que as empresas, antes que as institucións, se fai posible por persoas como a vos, claro. Persoas que aportan o seu proxecto fotográfico e artístico, e que aportan, ademais, en algúns casos, como no caso de Víctor, escribe no catálogo e unha persoa habitual colaboradora do outono fotográfico. E, desde logo, de todas as salas que nos facilitaron moitísimo a labor. Non quero esquecer, xa para rematar, ahora empezamos a falar de fotografía, non quero esquecer o personal da Casa da Xuventude de Ourense, que tanto nos axudou na organización deste ano, e que en gran medida foi o noso nexo de unión con esta nova etapa, ainda que no noso caso, no caso meu, que levo 29 anos colaborando co outono, si tiña, por colaborar sobre todo con Benito moi estreitamente, si tiña coñecemento e contacto con gran parte da xente que participa, pero non hubiera sido posible sen a Casa da Xuventude tampouco. Bueno, Teresa, por empezar pola dereita, Teresa Taboada, fotógrafa, ten unha exposición, ademais traballa nunha galería de arte que nos propón unha excelente exposición neste outono fotográfico, despois nos dirá ela, e é unha persoa, e a súa exposición vai ir a Barcelona, ao Centro Penitenciario de Lledoners, nese intercambio que hai entre os dous centros penitenciarios, pero que ven dado pola colaboración con Can Basté e Nau Ivanov de Barcelona, que son dúas salas especializadas en fotografía, que se incorporaron ao outono fotográfico, xa hai, creo que, 3 edicións, pero que cada vez amplía máis a súa colaboración, tanto enviándonos exposiciones como a nosa enviándolles a eles. Entón, por un lado está Teresa e por outro está Víctor, que neste outono comisaría un proxecto que despois nos explicará el, específico, que ten que ver o que circula por ese fío difícil a veces de definir, que separa o vídeo e a fotografía. Entón, se queres, Teresa, empeza a ti. Bueno, eu quería darvos as gracias por iniciar un proxecto que xa leva 29 anos, por continuar a labor de Benito Losada, unha persona que deixou unha impronta e que é unha ausencia incalculable o seu valor. E gracias ao Che por manter esa ilusión primitiva do proxecto e mantelo vivo e ampliálo con Can Bastel e con esta nueva maneira de aglutinar proxectos, ilusións, traballos, puntos de vista, en fin, gracias a vos pola vosa dedicación. Sí que temos unha exposición moi interesante na Galería Bisol, que é Vivant, tamén
proposta por ti. É unha exposición que aglutina a visión de diferentes artistas internacionais. É unha exposición que fai unha itinerancia, que ven de París, que vai estar en Barcelona, ou estivo xa, tengo a sorte de tela na cidade. Recomendalle a todo o mundo, evidentemente, porque, aparte do seu valor artístico, ten un valor impreso que é o de cariño, porque son fotos feitas con cámaras estenopeicas. Entón, remite un pouco o pasado da fotografía, o pasado, pero dunha maneira surrealista e innovadora, como moi de vanguarda. A montaxe espectacular e, bueno, penso que debería de ser vista por todo o mundo. E tamén, como autora, eu veño da plástica, eu sou máis pintora que outra cousa. Sin embargo, a fotografía sempre é un xeito novo de mirar a realidade, de buscar outro punto de vista, de buscarlle os 5 pés ao gato. E estou moi contenta ca diferencia de poder levar a exposición de 4 paredes a Barcelona. Penso que todo o traballo dos meus compañeiros é boísimo, é excepcional, de todas as fotógrafas e fotógrafos que están neste catálogo. É moi interesante e hai que velo. En canto á obra que eu vou a mostrar, é unha obra, parte da unha mirada artística, pero ten un trasfondo moito máis profundo, que é a mirada desas persoas que, por circunstancias da vida, están nun medio máis hostil, ou máis hostil, privadas de liberdade. Unha persona sin liberdade media persona solo. Entón, como é esa vida que levan, sobrevivindo, loitando, vendo como pasan días máis ou menos idénticos, esa maneira íntima de vivir, de seguir avanzando hacia adiante. É un pouco a visión humana que quería mostrar. Antes de darlle o paso a Víctor, quero recordar tamén que dentro do que son os proxectos nos que participa Tareixa, hai un que eu creo que é interesantísimo, que promove Rosa. Colectivo Violeta. O Colectivo Violeta, eso. Sí. E entón, que consiste en que as fotógrafas saídes de noite a fotografiar actividades de mulleres. Creo que xa é, non sei se é a terceira ou a cuarta. É a terceira edición, sí. E entón, eso tamén é moi recomendable, tamén se reflexa no catálogo, e un proxecto específico tamén... De mulleres, sí. Que tamén participa Teresa, quería decir, sobre todo para que... Claro. Despois decimos que outras fotógrafas hai, para que non quede... Bueno, Víctor... Pois, eu tamén dar as grazas ao outono fotográfico, todo o que significa o outono fotográfico. O outono fotográfico, eu sempre digo que é un festival fotográfico que xa é histórico, debido á corta idade que ten a fotografía no noso país, pois é un festival que podemos chamar histórico, e non só histórico, sino que consolidado. Xente como Che agora, pero sobre todo Benito, que foi quen de levar durante 29 anos este pedazo de evento, con tantas exposicións, intentando mutar ao longo dos anos e reformándose, e cada ano loitando para que este catálogo ou libro salga á rúa cada ano, cada outono, encher as galerías e espazos expositivos agora do país, antano de Ourense, de fotografía, e dedicar un mes e medio, 2 meses ao ano á fotografía, a todo o que significa a fotografía. Eu, a diferencia de ti, non diferencio entre pintura e fotografía. Para min as disciplinas están así bastante... As fronteiras están bastante diluídas, e por eso, por primeira vez, me atrevín a facer a comisariar unha exposición de vídeo. A fotografía fai anos que, e Che o sabe ben, que busca saídas distintas, xa sexa buscando esa terceira dimensión que sempre anhelou, ou buscando un movimento que nunca tivo. Ainda que cando naceu, cando Nicéphore Niepce
puña a súa cámara na súa ventana, pois sí que de algún xeito fixou todo ese movimento do sol, non? Co cual xa naceu como movimento, pero despois resulta que por necesidades comerciais, sobre todo, pois a fotografía foise volvendo máis estática, non? Entón, bueno, non me enrollo máis e acabo dicindo que esta exposición pois foi creada para outono para intentar comezar unha nova porta aberta do outono pois a esas novas disciplinas que non son tan novas xa, que están moi relacionadas coa fotografía, non? En concreto, esta exposición na que participan 8 artistas, pois a maior parte deles veñen da fotografía ou tamén da pintura, pero quer dicir que veñen de disciplinas que son máis que son menos dinámicas que o vídeo e entón traballan neste proxecto, pero sempre sin olvidarse de facer referencia á fotografía, xa sexa no fondo ou na forma, é dicir, utilizan puntos de vista estáticos, utilizan temas que ao longo da historia da fotografía estuveron moi relacionados, non? Como a memoria, a historia, a documentación, non? Son temas propios da fotografía e eles a pasan ao vídeo, non? Nesta exposición, que empeza o día 24 na Casa da Xuventude, e que, por certo, vos recomendo a todos que a vexades, pois participan artistas que máis ou menos xa están consolidados no mundo da arte no noso país, e tamén participan xente nova que casi todos os proxectos os fago así, mesturando xente que xa está un pouco máis ou menos consolidada e xente nova para darlle ese empuxón que a veces non sirve de nada, porque, bueno, sabemos todos que temos que sobrevivir neste mundo tan difícil da arte, da cultura, e a veces esas exposicións non sirven de nada, pero, bueno, o intentamos. Hai xente como Lois Patiño, Bernardo Tejeda, Maya González, Álvaro Negro, Pablo Barreiro, Carla Vijande, José Romai e Carlota Salgado. Todos eles fixeron un vídeo exprofeso para esta exposición e o que decía, sin esquecerse de que o vídeo ven da fotografía, non? E o seu propio traballo tamén deriva un pouco da fotografía. Cando vexamos a exposición nos daremos conta que, aínda que son vídeos e propostas moi distintas, pois sí que, en concreto, 3 ou 4 vídeos son prácticamente fotográficos, non? Aínda sí que hai un certo movimento, pois son vídeos que xogan co punto de vista, coa distancia focal, co estatismo e, sobre todo, con temas relacionados coa fotografía. Ben, despois entraremos en materia, se queres, do tema da plástica, da fotografía, desas cousas, que é un tema moi interesante. Falando do outono, hai outro dato máis, os vou soltando así, porque senón todos xuntos aburren, non? Pero hai un que é fundamental, porque se citaron aquí varias cousas que se deben a él, que hai un segundo ou un primeiro coordinador, é dicir, somos dous, que é Xacobe Melendres, que xa ten axudado a Benito outros anos en profundidade, igual que Víctor ten colaborado co outono, e tamén, e en concreto os contactos con Canvasté comenzou no SIL e é xusto recoñecelo, e isto posibilitou, por exemplo, que hoxe, fai un rato, houbera unha rolda de prensa en Santiago para presentar 6 exposicións do outono fotográfico que se inauguran mañán. Vai haber outras 3 en Coruña, Torrente Ballester en Ferrol se incorpora con unha colectiva comisariada por Carolina Martínez. É dicir, que é un evento moi dinámico. Outra colaboradora tamén de tempo. É dicir, que realmente Outono está rodeado dos amigos que supo crear Benito, a colección de amigos famosa que encomendou a Anxo, o seu fillo, que cuidara, despois de morrer. Pois, o sea, que tiña conciencia de que esa colección, que duda cabe, funcionaba e funciona moi ben. E despois, dentro do outono, unha vez que a persoa que está implicada persoalmente no evento non está, eu creo que os demais nos compete facer polo menos ese punto de reflexión que falaba antes que empezaremos, pero eu si hai unha serie de cousas que quero reivindicar. Estou de acordo con Víctor totalmente en que este é un festival, é o Festival Galego de Fotografía, é un evento que non ten
polo menos na forma de funcionamento actual, tal como que eu seipa, non ten